A tecnoloxía ás veces ponse a disposición dos que queren facelo mal. Imagínense copiar cun kit espía. Ben, unha cámara nunha mochila para poder ver as preguntas do carné teórico de conducir e telo máis doado no exame. Este pequeno orificio na mochila gravaba a pantalla do exame mentres alguén daba as respostas dende o exterior cun pinganillo. As tecnoloxías van por diante, entonces, bueno, hasta que as pillas, pois xa pasaron o millor uns cuantos. É a última trampa detectada no exame teórico de conducir, onde outros xa foron cachados con micrófonos e lentes intelixentes. En caso de que os pillen, son 500 euros de multa e logo 6 meses de inhabilitación. Pode saír caro, pero no exame de conducir, na ABAU, nas probas do MIR, últimamente foron varios os alumnos pillados con este tipo de dispositivos. Pero que é difícil de controlar, porque que prohíbes levar gafas e obligas a levar lentillas. Porque ahora hai hasta maneras de que la luz que sale poder desactivarla, entonces que se dice xente que o fixo e sacou un 10 sen problema. En malia que a inmensa maioría é honesta e prefire non correr riscos... No merece a pena, creo eu. A mí me da mucho pánico. Non creo que me compense, a verdade. O profesorado vese abocado a reforzar os controis, mesmo con inhibidores á proba de copións. O sea, tiñan como un aparato para ver se había ondas, non, dos móviles. Sí, pasaban un aparatiño por toda a aula. O sea, a veces o reloj quitabancho tamén, se era reloj inteligente. Sí que temos que recoller o pelo, mostrar as orellas. Das clásicas chuletas analóxicas aos novos enxeños dixitais. Cambia a tecnoloxía, pero non o engano dos que queren aprobarse en esforzo.